Ben, boa tarde a todos e a todas. Retomamos o pleno co punto número 3 da parte non resolutiva, que son as preguntas orais. É o turno do Grupo Ciudadanos, señora Martínez, para formular a primeira pregunta. Disculpe que non teño aquí a orde. Hai unha orde específica das preguntas ou... A ver, hai unha orde de presentación. Sí, por presentación daquela teño. Sí. Un segundo. A primeira é a das taxas das instalacións deportivas, a segunda do aparcamento indebido da Cidade Vella e a terceira sobre a rede semafórica. Perfecto, grazas. Disculpen. Pues, nada. A primeira sobre deportes, o concelleiro de Deportes. Si tiene previsto el Gobierno revisar las tasas que se aplican por el uso de instalaciones deportivas. Perdón, sí, buenas tardes. Bien, pues insistimos en el tema porque ya lo hemos hablado en más ocasiones, en la comisión pasada también, porque creemos que es urgente y muy necesario regular las altas tasas que pagan entidades sin ánimo de lucro por el uso de instalaciones deportivas. A Coruña cuenta con asociaciones, clubs y escuelas deportivas muy solidarias y activas. Su disponibilidad a la hora de proponer y organizar actos de interés general relacionado con su actividad concreta es una riqueza, pues llegan a donde muchas veces el Concello no puede, por lo que debería facilitar esta labor. Una ordenanza de tasas fiscales que no contempla esta labor social, dejándolos exentos de abonar unas tasas altísimas para muchos de ellos, resulta bastante incomprensible. Si una entidad realiza una actividad abierta de acceso gratuito sin ánimo de lucro en una instalación deportiva, deberían de estar exentos del pago de esas tasas dentro de un criterio único, recogiéndose en la ordenanza para que no puedan aplicarse de forma arbitraria. En la actualidad no sabemos qué criterios siguen y quién decide el que paga, lo que paga y el que no paga. Por poner un ejemplo, si una asociación pide un pabellón para hacer una fiesta navideña sin cobrar nada a los asistentes, solo limitando el aforo, según la ordenanza debe de pagar 1.200 euros al tener que alquilarlo por la jornada completa, aunque solo lo use unas horas. La otra alternativa para que la cifra no sea tan alta es obligar a cometer trampeos, alquilarlo de esa manera en concepto de entrenamientos de entidad deportiva por horas y de esa forma la tasa se reduce a poco más de 100 euros. Pero deberíamos preguntarnos qué riesgo conllevaría que una entidad sin ánimo de lucro se viese forzada por la propia Administración a tener que recurrir a esto sin ser esa su voluntad, la de tener que llegar a modificar el concepto sin ser la realidad. El riesgo, entre otros, es que podrían desaparecer este tipo de iniciativas sociales y ahí perderíamos todos. Estas tasas no son subvencionables, por lo que la solución pasa por una modificación de la ordenanza fiscal reguladora de deportes, donde claramente quedasen expresados los criterios que permitirían esas exenciones y así se lo trasladamos en este pleno. Gracias. Efectivamente, las tasas municipales sí tienen un concepto de pago ahora mismo, sí se sabe por qué se paga y cuánto se paga. Están relacionadas en la ordenanza número 15 de deportes y están definidas bajo el concepto de delimitar lo que es el hecho imponible de la actividad que se realiza en función del aspecto deportivo y competitivo que puede suponer la exención o no exención, así como el interés público de la propia actividad. De cualquier manera, como he contestado afirmativamente a que sí vamos a modificar precisamente las tasas en el sentido de definir y delimitar ese hecho imponible en sí, de forma que efectivamente se reproduzcan la mayoría de los supuestos que en muchos casos ahora mismo no están contemplados o generan determinadas discrepancias, desequilibrios e incluso injusticias, ¿no? Lo que pasa es que eso tenemos que hacerlo con exquisito rigor y cuidado, en tanto en cuanto estamos hablando de una tasa municipal que forma parte, en su medida, pero forma parte de lo que son los ingresos por parte del presupuesto del orzamento municipal. Con lo cual, en este sentido, sí tenemos previsto en el primer trimestre del año desarrollar lo que es un poquito la definición de esos conceptos para intentar llevar esa tasa a los límites de contemplar que tanto las entidades sin ánimo de lucro de carácter deportivo, en este caso,
que no haciendo competiciones deportivas sí generen actividades de fomento o de interés, tanto en galas pues, familiares o deportivas, incluso con aquellos niños o niñas o deportistas que no estén en competición federada, no tengan la obligación de modificar esa tasa. No siempre los eventos deportivos son de carácter competitivo deportivo, son también modelos de producciones, espectáculos e incluso de negocio, incluso por algunas entidades que pareciendo ser sin ánimo de lucro, al final no lo son. Es por eso que, bueno, aprovecho un poco lo que he detectado en el sentido de desconocer exactamente a qué nivel de criterio de hecho económico estamos para animar a quien me hace la pregunta a que incluso se anime a formar parte de la gestión y de la intervención directa en las entidades, sobre todo sin ánimo de lucro, de carácter deportivo, donde además es necesaria muchísima más vinculación de la mujer a los órganos que son de gestión de las entidades deportivas, para formar parte de lo que son las decisiones y la realidad de las entidades, y porque de esa manera se vería mucho más el día a día y se valoraría también a efectos de decisión política futura en cuestión de las tasas, las necesidades y las acciones diarias reales de lo que son las entidades, que es un poco lo que todos queremos hacer, ¿no? También quiero distinguir la pregunta de lo que insiste el Partido Popular en hacer de nuevo en este pliego con el asunto de los ruegos que plantea sobre cuestiones que vuelven a ser inexistentes, que no son ciertas, que están desconectadas totalmente de la realidad de las entidades, con lo cual, pues bueno, también animaría a que tomásemos parte más directa desde todos los grupos con esas entidades. Pero no quiero terminar, y ya voy rematando, esta intervención de una manera arisca en un pleno que empezó también y con tanta pues, reconocimiento y merecido homenaje, sin despedirme personalmente de la señora Mato, también, a la que desde aquí le deseo lo mejor a nivel personal, familiar y profesional, y por supuesto la mayor suerte del mundo para la portavocía que en su momento disponga el Grupo Popular. Buenas tardes y muchas gracias. Muchas gracias, señor Borrego. Siguiente. Un segundito, que quiero seguir. Me quedaban 45 segundos. Quería decirle... Perdón, sí. Que mientras no se hace ese cambio en las tasas, en la ordenanza fiscal, yo le pediría que, por favor, insisto, las personas que toman las decisiones aclaren los criterios que siguen, porque, como le decía antes, ahora mismo se está haciendo una seria discriminación porque a unos se les cobra y a otros no. Y entienda que pueda pensar que hay algo raro porque han tardado 4 meses en darme una información sobre unas tasas del mes de junio, incumpliendo así el ROM del derecho al acceso de la información, y además que se está generando un hábito nada bueno porque el otro día en la Comisión de Deportes la información nos la pasó por correo durante la misma comisión y no pudimos analizarla hasta pasada la comisión. Simplemente le pediría eso. Muchas gracias. Moitas grazas. Non, vostede agotou o tempo, señor Borrego. A señora Martínez reservou 45 minutos para pechar a quenda. Así que, seguinte pregunta, señora Martínez. A seguinte, ¿qué medidas tomará el Gobierno en relación a los problemas de aparcamiento indebido dentro de la Ciudad Vieja? Sí, pois, efectivamente, como para acceso á Cidade Vella non hai sistemas mecánicos de control de entrada, o control presencial por parte das patrullas da Policía Local pois é limitado e ten esa complicación. Por iso que estamos a estudiar e estudiaremos tamén conxuntamente cos veciños a implantación de sistemas que mecanicen este control, non? Sí, precisamente formulamos esta pregunta porque as queixas dos veciños da Cidade Vella son constantes ante a falla de revisión e de control en temas como o do tráfico. Os veciños queixanse do uso indebido das prazas reservadas para vehículos autorizados e constatan a falta de control por parte do Concello, pois mesmo últimamente están observando máis tráfico do habitual no interior da cidade dende que se declarara área de preferencia peonil. Falan de coches que incumplen os sentidos das rúas, como por exemplo a Rúa do Rosario, e que mesmo incumplen os horarios restringidos a vehículos autorizados, polo que reclaman ese maior control da situación. E se as medidas adoptadas non se cumpren, pois os veciños teñen a sensación de inseguridade e haberá que plantexarse pois medidas como a que falaba agora mesmo. É habitual, ademais, ver nas redes sociais fotografías dos comportamentos incívicos de moitos usuarios de vehículos tamén dentro da Cidade Vella, pero faltanos saber se estes reciben a sanción pertinente. Outro dos asuntos que creen os veciños e creemos tamén nós que se debe revisar é darlle unha volta
o espazo que hai en torno ao oceanográfico reservado para vehículos autorizados, porque durante o día hai moitas prazas baleiras que ben poderían ser empregadas, por exemplo, para a xente que vai ao Hospital Aventeilago. E, por outra parte, moi importante tamén a preocupación que teñen os usuarios dos parkings cos convenios que rematan antes do verán, uns convenios para reducción de prezos no Parrote, en Marina Coruña e na Maestranza, e estaría ben saber se eses convenios se van manter, xa que o precio varía bastante. Sí, como lle decía, é dicir, a actuación da policía non quere dicir que non exista, sino todo o contrario. Conforme o informe do que dispoño, entre o 25 de xuño de 2018 e o 31 de decembro deste ano pasado, 2019, a Policía Local tramitou expedientes de denuncia por un número de 5.360. As principais rúas de denuncia son Maestranza, San Francisco, Parrote, evidentemente, e o aparcamento incluso do oceanográfico. Eso non quere dicir que non estudiemos necesariamente a implantación de sistemas de control máis mecanizado. O aparcamento oceanográfico tamén se estaba estudiando o nivel de ocupación, que máis do que a priori parece, porque sí que había demandas para poder complementalo. Si as plazas están libres durante unha parte da mañá ou parte da mañá, tanto para Ventilago como tamén se nos solicitaba por parte da Reitoría. E tamén estamos a estudiar pois a reserva de prazas na Rúa da Maestranza entre a Reitoría e a Porta de Aires para os veciños con autorización de residentes. Pero, bueno, que en definitiva, isto máis tratar de continuar coa bonificación de tarifas no parking que actualmente ten esa mellora de precios, pois trataremos de mellorar de forma sustancial a problemática que hai con esta cuestión. Pero, insisto, tanto a policía está a traballar, pero necesitamos facer controis máis mecanizados e sí que é certo que hai que apelar ao civismo de todas as persoas, polo menos da xente da cidade que coñece como está peatonalizada a cidade vella. Rematou, sí. Seguinte pregunta. Ben, adiante. ¿Tiene previsto el Gobierno adecuar la red semafórica de la ciudad a un uso más seguro para los peatones? Pois o funcionamento da rede semafórica estáse adecuando de forma permanente ou continua, ou continuada, sin prexuízo de que, ademais, se atenden as incidencias que son máis puntuais. Leo en castelán: el incremento del parque móvil en la ciudad, así como la evolución de las técnicas de señalización, exigen un notable esfuerzo para una adecuada gestión de la movilidad del tráfico en el interior de la ciudad, lo que lleva aparejado necesariamente la adaptación de las tareas de mantenimiento y conservación de los elementos que conforman la red semafórica, cuya eficaz gestión, estado e información suministrada resulta imprescindible para garantizar los niveles de seguridad vial que se requieren. Así comeza o pliego de desprescripcións técnicas do contrato que rixe agora mesmo o Servicio de Conservación, Mantenimento e Reparación das instalacións da rede semafórica e apoio á xestión e explotación da Sala de Control de Tráfico. Contrato que, por certo, finaliza este verán. Esperamos que estén xa a voltas con el, vendo todo o que hai que mellorar e redactando xa os novos pliegos que recollen esas melloras necesarias e non nos encontremos no verán con outros servicios en contrato. No actual pliego xustifícase a necesidade deste contrato pola imposibilidade de atender as labores nel comprendidas con medios municipais propios e resultando necesario controlar o desempeño e desenvolvemento de ferramentas que permitan dar un salto tecnolóxico no tratamento das incidencias e xestión da información asociada. Curiosamente, fala de salto tecnolóxico e as cámaras, algunhas delas non empezaron a funcionar ata fai unhas semanas, coincidindo coa campaña contra a doble fila, cando se supón que mensualmente teñen que comprobar e inspeccionar as liñas de transmisión entre as cámaras, amplificadores e sala de control de tráfico. Igual que no seu día pedimos que se analicen todos os fluxos dos pasos de cebra, creemos que se debe facer o mesmo cos semáforos, porque na Coruña hai moitos que poden sobrar, tendo en conta que queremos ir, ademais, cara a un modelo de cidade sostible e máis amable cos peóns. Por iso creemos que é necesario regular os semáforos de maneira que favorezan máis aos peóns, modificando o tempo e frecuencia dos mesmos,
para que as persoas maiores teñan máis facilidades para cruzar ao seu ritmo, para evitar amoreamento de peatóns nas aceras e, por suposto, para favorecer o calmado do tráfico. É precisamente o reparto do tempo unha das claves para a seguridade e comodidade do cruce dos peatóns nos semáforos, xa que, como dicía, dito reparto está pensado habitualmente dende o punto de vista das necesidades dos distintos fluxos dos vehículos existentes en cada intersección, asignándose aos peatóns o residuo temporal de ditas necesidades. Un exemplo claro encontramos nos semáforos que hai no Paseo Alcalde Francisco Vázquez de camiño aos campos da Torre, coa cantidade de nenos que cruzan por ali cos seus pais e acaban cruzando o semáforo en vermello a ver como pasan os minutos e o semáforo continúa en vermello a pesar de pulsar o espere verde. En calquera caso, agora que está cerca esa finalización do contrato, pedimoslle axilidade para, como lles decía, non chegar ao verán con problemas. Moitas grazas. Sí, efectivamente, o novo prego para licitar o contrato está en estudio, está en elaboración por parte dos servicios técnicos de mobilidade para tratar, evidentemente, tamén de mellorar o servicio incorporando as melloras tecnolóxicas que hoxe poden estar disponibles no mercado. Pero, en todo caso, insisto, os servicios técnicos de mobilidade informan sempre de que o tempo de paso dos peóns nos diferentes ciclos establecidos na rede semafórica vai cambiando ao longo do día e sempre se cumpren os mínimos que están establecidos, que, por certo, para ter unha información máis precisa, pois o tempo en verde para os peóns calcúlase en función da longitude do paso e aconsellase na horquilla entre 1,2 segundos por metro. Estes parámetros sí que se están cumplindo sempre, pero, insisto, trataremos, evidentemente, de mellorar coas capacidades tecnolóxicas actuais no próximo contrato este control. O sistema de videovigilancia, quero lembrar, que se activou por parte deste Goberno municipal en canto se tivo coñecemento da situación na que estaba, que era de non funcionamento nas vías principais que se activaron. Hai algún punto que, por levar tanto tempo desactivado, hai que correxir e, por outra parte, queremos nos orzamentos de 2020 continuar ampliando os sistemas de videovigilancia. Tamén queremos iniciar unha campaña específica de control tamén das plazas de carga e descarga, que hai certos, ou máis que certos, situacións de abuso e tamén nas plazas para as persoas con mobilidade reducida. Máis nada, grazas. Moitas grazas. Rematou xa o turno de Ciudadanos. Polo Bloque Nacionalista Galego, ten a palabra o señor Jorquera. Moitas grazas. Ten previsto o Goberno municipal algunha actuación que permita unha solución definitiva para protexer o paseo marítimo dos efectos dos temporais? Sí, tendo en conta as dificultades que lo conleva, aínda así se está buscando xa alternativas ao mesmo. Grazas, señora concelleira. Hai un refrán galego que di líbreme Deus de un xa foi. Digo isto sen ánimo de emular a Arsenio Iglesias, hoxe que o nomeamos fillo adoptivo, porque a Coruña está onde está, o noso mar é como é, e no seu momento gañar terreo a antiga praia para facer o paseo marítimo que bordea a enseada do Orzán e intentar restituir a praia gañando terreo ao mar cunha praia artificial feita con aportes de area procedentes de minas, posiblemente non fixo senón agravar os efectos dos temporais nese frente marítimo. Efectos que posiblemente serán aínda máis graves no futuro por mor do cambio climático e a suba do nivel do mar. A historia das medidas adoptadas para protexer o paseo na zona de Riazor lembra o mito de Sísifo, condenado a subir unha rocha grande até o cumio da montaña para unha vez chegar ao cumio ver como a rocha rodaba de novo montaña abaixo. Dende 1995 optouse por levantar unha duna. Despois de multitude de incidentes, este ano decidiuse reforzar a duna aumentando o seu tamaño e engadíndolle un foxo e unha contraduna, pero xa van varios episodios nos que a oleaxe rebasou e rachou a duna enchendo o paseo de area. Por iso, o obxecto desta pregunta é saber se o Concello ten disposición a estudar outras posibilidades, a barallar outras opcións. E póñolle un exemplo. A praia de Zurriola, en Donostia, era unha praia inutilizável pola forza da oleaxe e a virulencia dos temporais. A construción dun dique e un espigón de defensa conseguiu estabilizar a praia en condicións de pleamar.
e hoxe é unha praia concurrida e o seu entorno está máis protegido dos efectos dos temporais. Na Coruña hai propostas como a de construir un dique sumerxido, unha especie de arrecife artificial que faga que as ondas rompan antes de chegar á praia. Somos conscientes de que este tipo de solucións son actuacións complexas que requiren do acordo de colaboración entre distintas administracións e requiren de estudos previos para evitar calquer tipo de afectación medioambiental. Pero, en calquer caso, creemos que hai que estudar solucións. Como dixen antes, a Coruña está onde está, o noso mar é como é, a nosa cidade está situada nun tómbolo, o seu centro ocupa un istmo areoso, onde ademais moito terreo é recheo, terreo gañado ao mar, razóns polas que somos especialmente vulneráveis ás consecuencias do cambio climático e a suba do nivel do mar. Por iso, pedímoslle que estuden solucións que vayan máis de actuacións puntuais e, sobre todo, gustaríanos saber se o Goberno municipal ten algún estudo e algunha liña de actuación para protexer a cidade da Coruña dos efectos do cambio climático. Moitas gracias. Sí, ben, señor Jorquera, non podo estar máis de acordo con todo o que plantexou vostede, tanto da situación de que o mar quere recuperar o que era del, que efectivamente as medidas que se están a poñer, aínda que técnicamente veñen avaladas por moitos estudos propios da Concellería, no que deu de sí a Duna, ao Foxo e a Contraduna, sí que é verdad que non está dando resultados que nos esperábamos e que, dende logo, non se poden prolongar no tempo. Tamén é verdad que, como tamén di vostede, esta non é unha actuación que lle competa só ao Concello da Coruña. Aquí hai varias administracións metidas neste proceso, como principalmente xa é Costas. Nós xa tivemos unha xuntanza con Costas, sí que hai estudos feitos da batimetría, das correntes, mesmo do hábitat que temos na Bahía, para saber cal sería a mellor solución para a mesma. Indudablemente, unha primeira ollada desbota a posibilidade dun dique. Nós estamos máis por un modelo semellante ao que existe nas costas de Xapón, nas costas de Estados Unidos, que consiste máis nun tipo de arrecife, non de formigón, sino dunha sustancia que permite que o hábitat de flora e fauna se dé con naturalidade nesa zona e que, ademais, en marea baixa non se vería de xeito tal que romperían as ondas, pero non afectaría a visión que teríamos da praia. Pero xa digo, todo isto está en estudo, sí que temos análisis feitos xa na Concellería e, dende logo, cando teñamos ultimado todos os datos que nos fan falla, nos sentarémonos cos administracións competentes para amosarlle isto, porque indudablemente hai unha realidade que non vamos a poder parar. E, aínda que a nivel global sexamos quen de frear o quentamento global e podamos loitar contra o cambio climático, vai ser unha realidade que o noso nivel do mar vai a subir sí ou sí. Por tanto, hai que estar preparados para elo. En ese senso, a Concellería de Medio Ambiente xa está traballando. Moitas gracias. Moitas grazas. Seguinte pregunta, señor Jorquera. Señora Beira, perdón. Está traballando o Goberno local en darlle a mellor solución legal e laboral posíbel neste primeiro ano de mandato á situación do persoal das bibliotecas? Sí. Neste mes de xaneiro cumprese un ano desde que rematou o contrato de xestión das bibliotecas municipais. Un ano enteiro de incerteza diaria para as traballadoras e os traballadores das bibliotecas municipais. Un ano en que houbo 2 convocatorias de folga porque a empresa que está xestionando as bibliotecas sen contrato retrasou notablemente o pagamento das nóminas. 2 folgas que finalmente non se chegaron a producir porque a empresa acabou pagando as nóminas correspondentes. Un ano enteiro, polo que este Goberno municipal é responsável do 50% do tempo en que este persoal e este servizo leva sen contrato. E sen novas del, por certo. Estaban tamén vostedes no Goberno cando o mes pasado o cadro de persoal convocou a última folga. Mais o problema xa non é que estea só sen contrato, é que, como dicía, non sabemos nada dos pregos que aínda non pasaron nin pola Xunta de Goberno local. Agora ben, queremos deixar varias cousas claras. Eses pregos deben de ser
porque así o temos asinado, o paso necesario para acabar coa incerteza laboral das traballadoras e dos traballadores e a situación en precario da empresa, mais teñen que ter o horizonte da xestión directa das bibliotecas nunha rede única, tal e como acordamos. Eses pregos han de recoller o financiamento suficiente para reforzar os servizos centrais, a formación do persoal, a atención do punto de préstamo un novo mesoiro e da futura biblioteca que precisa o barrio e que vai nos orzamentos de 2020 e contemplar, por suposto, as posíveis melloras como a equiparación de categorías que demandan as traballadoras e traballadores das bibliotecas municipais. Gustaríanos, pois, que neste pleno o Goberno municipal aclarase as súas intencións a respecto das bibliotecas municipais e o estado da contratación. Nada máis. Gracias, señora alcaldesa. Señora Beira, efectivamente, o Goberno traballa para resolver un problema, o que vostede describeu nunha parte importante. Creo que temos que traballar precisamente nos termos permitidos pola legalidade vixente e respetando, como non pode ser de outro xeito, os compromisos asumidos. A licitación ponte efectuarase coa maior brevidade posible dentro do primeiro trimestre do ano 2020 e unha vez matizados determinados aspectos técnicos do prego. Convídoa, desde logo, a que poida coñecer cales son as dificultades ou os aspectos técnicos nos cales están traballando, porque o prego de condicións, como non pode ser de outro xeito, ten que respetar a normativa aplicable e a doutrina dos tribunais en materia de contratación, sendo sensible, como non pode ser de outra maneira, aos aspectos laborais e sociais. E, efectivamente, temos un período amplo entre o ano 19 e o ano 23 para dar as solucións máis axeitadas e máis apropiadas. Dende logo, creemos que o primeiro paso é este, e estáse traballando para actuar con rigor, sendo coñecedores pois das dificultades que hai e tamén, porque non decilo, traballando dentro do ámbito do Goberno para que todos os problemas que poda haber no marco laboral sexan os menores. Entre outras cuestións porque a ninguén lle agrada que sucedan problemas ou que haxa situacións incómodas. Que se satisfaga as nóminas das traballadoras e traballadores é unha obriga non desta empresa, de calquera empresa, e, polo tanto, o Goberno vela, efectivamente, porque os recursos públicos que se destinan, neste caso, ás bibliotecas, cheguen tamén a quen teñen que chegar, que son aquelas persoas que están facendo posible que os servicios se presten e se cumplan. Hai moito que mellorar e hai moita tarefa por facer e somos conscientes de que non é un asunto doado, pero a disposición é a mellor posible e quero que teña o Grupo Municipal do BNG moi claro que a nosa disposición é a traballar nesa dirección para, dentro do marco de legalidade, buscar a mellor solución posible. O primeiro paso, como lle dixen antes, será no primeiro trimestre do ano 2020 proceder á licitación do contrato de bibliotecas. Ben, moitas grazas, señor Laje. Última pregunta do BNG, señora Beira. Sí. Cando ten pensado convocar o Goberno local á Mesa da Mobilidade? Sí, señora Vieira, tras a ampliación das entidades ou institucións componentes da mesa na segunda xunta de Goberno local na que se levaba este asunto, temos previsto convocala nos primeiros días da próxima semana para constituíla e celebrala, empezar a traballar nese foro antes de que remate este mes. Sí. O pasado 29 de outubro, a señora Rei asina unha carta en que se nos solicitaba que designásemos unha persoa representante do Grupo Municipal na Mesa da Mobilidade. O 12 de novembro rexistramos a comunicación da representación deste grupo na Mesa da Mobilidade e 2 meses despois aínda non se convocou nin a primeira xuntanza. Segundo palabras súas, señor Villoslada, vostedes no mes de novembro estaban a estudar a posibilidade de completar a conformación da Mesa da Mobilidade Sostíbel con algunhas entidades, como acaba de dicir, coas que inicialmente non se contactara, máis que sen que iso retrasase os traballos da propia mesa.
Contestaba tamén que levarían á propia mesa o plan de traballo sobre a reordenación de liñas cando houbese base técnica necesaria para que se puidesen discutir e levar adiante da forma máis compartida posible. Con esta pregunta oral, desde o BNG, o que queremos saber é como van os plans do Goberno local neste asunto tan fundamental para mudar o modelo de mobilidade na nosa cidade, porque así o é para nós. Sen medidas que fagan útil para a vida das persoas, o transporte público, coa reordenación das liñas, a ampliación de horarios, con campañas de promoción e sensibilización da poboación para o emprego do transporte público, cun carril bus que priorice o transporte público fronte ao coche privado, vai ser complicado darlle a volta ao modelo de mobilidade da cidade, fundamentalmente baseado no coche. Gustaríanos saber se, alén da reordenación das liñas, da ampliación dos horarios e do carril bus, se está traballando paralelamente na regulación dos vehículos de mobilidade persoal, é dicir, patinetes nomeadamente, modernización da ordenanza de mobilidade e no estudo dos modelos de xestión, incluída a xestión directa, tal e como recollemos no acordo asinado en xuño. E insistimos moito na mobilidade, non só porque o consideremos un dereito social básico, senón porque sabemos que, por desgraza, o tempo pasa a xiña, que as políticas de mobilidade van habitualmente acompañadas de polémica, aínda que ao medio e longo prazo se observen os seus beneficios, e porque tamén, por desgraza, ás veces é unha arma arroxadiza en política municipal. Polo tanto, gustaríanos saber que ordes de traballo ten a Mesa da Mobilidade, porque son, evidentemente, moitos os retos que temos por diante e, a verdade, temos ganas xa de traballar nesa Mesa da Mobilidade. Nada máis. Sí, efectivamente, como ben decía, os grupos municipais designaron representantes, logo ampliamos a mesa para darlle entrada aos sindicatos, a varios colexios profesionais que están pendentes, a Federación de AMPAs, etc. Co cual, pois, estáse preparando a convocatoria, estáse preparando a documentación necesaria para presentar e levar adiante a constitución da propia mesa, que anuncio que basicamente traballará en os seguintes eixos de traballo que imos estructurar, para organizar moitas das cuestións e das políticas que conflúen na mobilidade. Imos falar de seguridade vial, evidentemente, imos falar de accesibilidade universal e de humanizacións das vías públicas, imos falar de sostenibilidade de medio ambiente, imos falar de toda a problemática do transporte e da problemática dos transportes tamén, nomeadamente nos polígonos industriais, e tamén da xestión da circulación e o estacionamento. Hai moitos temas, como o tema das vías ciclables. Levaremos, efectivamente, un borrador para a regulación provisional, mentre o Ministerio do Interior non aborde a modificación do Regulamento Xeral dos vehículos de mobilidade personal. Falaremos de toda a problemática do transporte en autobús, da necesaria revisión de ir a por unha ordenanza nova de mobilidade. Falaremos da Cidade 30, falaremos de perspectiva de xénero na mobilidade e de outras cuestións que, evidentemente, están na xenda da propia Consellería do propio Goberno Municipal e tamén que seguramente estarán na xenda de outras institucións ou de outras entidades que conforman a Mesa de Mobilidade e que nos axudarán a tratar, evidentemente, de darlle un cambio importante á mobilidade da nosa cidade, que é un tema no que estamos coincidindo urxente, inaplazable, pero que necesita un grado de consenso e de implantación progresiva importante. Por iso que non teñan dúbida de que antes de que remate este mes iniciaremos os traballos xa con documentación preparada para que a Mesa de Mobilidade estea funcionando dunha forma permanente e, ademais, estructurada en grupos de traballo. Gracias. Moitas grazas. Sí. Teño aínda hai 20 segundos que quería dedicar ao tema da mobilidade peonil e o tema dos pasos de peóns, porque os técnicos sobre o papel poden dicir que están ben regulados, pero o certo é que hai pasos de peóns que ou ten un estado físico realmente bo, está en forma, ou senón, como se teña unha doenza ou un mínimo de idade, é moi complicado de cumprir. Polo tanto, a mobilidade ten que ser real e ten que estar feita a pé de rúa, nunca mellor dito. Sobre o papel pode estar ben, pero eu creo que compre unha revisión dos semáforos, sobre todo no eido peonil. Nada máis. Quero responder ao señor Villoslada, ten 32 segundos.
Sí, só un par de segundos para decirlle que sí, que sen prexuizo de que existe unha serie de umbrais técnicos que se podan estar sempre cumprindo, que hai circunstancias persoais que inciden en que eses parámetros que se utilizan pois non se sean absolutamente adaptados a cada problemática de cada persoa. Recentemente acabamos de modificar os tempos de paso en Ronda do Outero á altura do número 272, están estudiando outros tramos tamén que cumplen os parámetros, pero que necesitan adaptación. Evidentemente, pois este traballo hai que facelo no día a día. Moi ben, moitas grazas ao Grupo do Bloque Nacionalista Galego. Pasamos xa coa Marea Atlántica. Primeira pregunta, señora García. Non sei cal é a pregunta, porque non teño a orde... A orde é a seguinte. Primeira pregunta sobre o parque ofimático, segunda sobre locais teus de Novo Mesoiro e a terceira sobre políticas de benestar animal. Señor Varela, entonces. Adiante. Cando ten previsto o Goberno municipal convocar a mesa de traballo coa veciñanza de San Vicente del Viña afectada polo parque ofimático, proposta pola Marea Atlántica para atopar solucións urbanísticas á súa situación e para garantir o cumprimento dos acordos de investidura? Ben, pois, tras estes anos sin que se poideran dar as solucións demandadas, este Goberno, este concelleiro, reuniuse en dúas ocasións cos veciños afectados por esta problemática, de forma singular os máis afectados polos pagos das cuotas de urbanización, e, en ese sentido, insisto en que trataremos de convocar esta mesa canto antes, pero antes queremos abordar o tema, evidentemente, na mesa informativa de urbanismo e de vivenda. Bueno, antes de nada, quería, por suposto, saudar a veciñanza afectada polo parque ofimático, que unha vez máis nos acompaña no pleno e que levan sufrindo este despropósito urbanístico máis de 25 anos, por certo, outra herdanza vazquista, señor Laje. No pasado mandato atopámonos cunha madeixa urbanística descomunal e moi enrevesada e cun contrato de obras anulado pola Xustiza aos poucos meses de asumir as responsabilidades de goberno, un contrato, por certo, que licitara o goberno do señor Losada, señor Laje. Chegamos tarde, neste caso. Nós non houbésemos permitido que o ofimático fose ese exemplo de urbanismo depredador e insensible, pero unha vez que asumimos o goberno, traballamos para poñer orde e desbloquear o barrio que xa se atopaba nunha situación de urbanización moi avanzada, tentando que fose unha parte habitada da cidade de novo, ao tempo que buscábamos alternativas para que a veciñanza del Viña deixara de estar afectada polo polígono e para que os pequenos propietarios convertidos en promotores forzosos ao seu pesar, cunha pesada lousa económica ás súas costas, puidesen permutar as cuotas de urbanización por edificabilidade como permite a lei do solo. Para isto último, traballamos nun procedemento que o señor concelleiro coñece, que está recollido nun informe da asesoría xurídica do 21 de decembro de 2017, no que se viabilizaba o aproveitamento urbanístico como medio de pago das cuotas de urbanización e que esperamos que teña continuidade para dar solución ao drama social que o propio Concello creou sobre os habitantes orixinais do ofimático. Ademais disto, como saben, no acordo asinado entre a Marea Atlántica e o Partido Socialista para que o noso grupo municipal facilitar a investidura da señora alcaldesa, incluímos un punto que consideramos trascendental e que vou ler íntegramente. Respecto ao ofimático, comezo no primeiro ano de mandato dos trámites para a desafectación ou a procura de solucións urbanísticas alternativas consensuadas coa veciñanza del Viña afectada polo parque ofimático. Teño que trasladarlles que estamos preocupados ante as declaracións do concelleiro de Urbanismo, neste mesmo pleno incluso, que poñían en dúbida o cumprimento do acordo. Como xa dixemos no seu momento, nos estábamos pendentes de poder viabilizar e licitar o proxecto de urbanización para abordar as modificacións de planeamento necesarias para que as persoas que viven no marxe dereito do parque ofimático, no marxe dereito del Viña, no ámbito do parque ofimático, pois pudesen ser excluídas do ámbito. Ese proxecto de urbanización o deixamos listo, o deixamos en fase de información e entendemos que agora, unha vez que se licite, é o momento de abordar esas modificacións de planeamento. E por eso traemos esta pregunta ao pleno, con dous obxectivos, e xa remato. O primeiro é o de escoitar os planes do Goberno municipal para cumprir os acordos asumidos para a investidura da señora Rei, tanto co BNG como coa Marea Atlántica. E o segundo, que non por ser obvio deixa de ser necesario, é o de remarcar a importancia que para nós ten o cumprimento de ese acordo. Non quero que quede ningunha dúbida de que a Marea Atlántica exixirá o cumprimento do mesmo. Señora Rei, eu teño que dicirlle isto con todo o respeto.
O noso apoio decisivo neste pleno non é gratuito e está condicionado ao cumprimento dos acordos. Grazas. Como decía na miña primeira intervención, agradecemos esta pregunta despois de que durante o mandato anterior non se poidera ter buscado esa solución que se demandaba, e en ese sentido creo que tanto vostedes como nós compartimos cal é a complexidade da busca desa solución. Sí que coñecemos, por suposto, os informes de asesoría xurídica que viabilizaban a dación en pago, pero en trámite de títulos de execución forzosa, en trámites de títulos de embargo, como coñecen mellor que nós, porque foron informes encargados por vostedes. En todo caso, nós, como lle decía a pregunta, instrumentaremos esta mesa, convocaremos previamente a Comisión Informativa de Urbanismo e Vivenda para ver como abordar esta mesa e tratar de buscar estas solucións. Creo que non é especialmente necesario ter que tratar de enfatizar a señora alcaldesa esa especie de compromiso porque está nos acordos e traballaremos nesa liña, non teñan ninguna dúbida. Moitas grazas. Seguinte pregunta da Marea Atlántica. Señora Delso. Sí, moitas grazas. Ten previsto o Goberno municipal reabrir os locais teus de Novo Mesoiro? Sí. Los locales TEU de Novo Mesoiro se encuentran abiertos. Sí, non é iso que recibimos por parte da veciñanza, en todo caso. O Goberno da Marea Atlántica na pasada legislatura tivo entre os seus obxectivos políticos desenvolver políticas públicas que puxeran no centro a veciñanza e incorporala na toma de decisións e no deseño e desenvolvemento das políticas públicas. No que respecta aos equipamentos municipais e particularmente aos espazos en desuso, o Goberno da Marea Atlántica fixo unha aposta decidida pola súa recuperación e apertura baixo novas e innovadoras modalidades de xestión e uso. É o caso, entre outros, do Faro de Oza e dos locais de Novo Mesoiro, enmarcados dentro da rede de espazos teus, unha rede de equipamentos públicos abertos para uso e disfrute do conxunto da veciñanza e que, dende a súa apertura, utilizaron xa miles de veciños, veciñas e entidades da cidade. Cando en novembro de 2018 abrimos as portas a 2 novos locais municipais na Rúa Ribeira Sacra, no barrio de Novo Mesoiro, fixémolo cun deseño e un modelo de xestión e uso que daba resposta ás necesidades e ás demandas trasladadas pola veciñanza e pola mocidade do barrio. Os espazos teus de Novo Mesoiro abriron con un modelo de xestión e uso duplo. De luns a venres, apertura para uso libre e desenvolvemento de actividades en horario de tarde, atendendo a todas as veciñas que precisan dun espazo para estar, traballar, conectarse á rede, estudar ou desenvolver actividades colectivas. Ademais, no caso do local situado no número 15 desta rúa, facíase especial fincapé na mocidade, na necesidade de contar con espazos de lecer nos barrios que a mocidade sinta como propios. De xeito similar ao espazo de dinamización xuvenil da Sagrada Familia. A outra modalidade de uso destes mesmos locais é a análoga a que funciona no Faro de Oza. Uso gratuito previa solicitude por rexistro para particulares e colectivos empadroados na cidade. Cando o pasado mes de decembro denunciamos a situación de peche na que se atopaban estes locais, fixémolo facéndonos eco da preocupación que nos trasladan os veciños e veciñas do barrio de Novo Mesoiro. A preocupación no barrio segue a ser a mesma. Os locais seguen pechados pese aos anuncios rimbombantes do Goberno. Non entendemos a razón do peche, non entendemos que priven aos veciños dun barrio cheo de familias e xente moza que precisan espazos e equipamentos públicos duns locais que foron abertos para eles e para elas. Prégolles que rectifiquen esta decisión e que manteñan os usos e o modelo de xestión previstos. Fagan seu o que funciona e foi deseñado coa veciñanza, como están facendo co Faro de Oza. Só así seremos capaces de avanzar colectivamente e superar esa nostalgia vazquista que os leva sistemáticamente a falar dos anos 80. Estamos arrancando unha nova década. A cidadanía pide ser protagonista, pide outros modelos de xestión de equipamentos e políticas públicas flexibles e innovadoras. Denlles paso. Moitas grazas.
Gracias, señora alcaldesa. Los espacios TEU de Novo Mesoiro, señora Delso, están abiertos. En ningún momento han permanecido cerrados. Lo que no existe ya son los espacios TEUs con un espacio de dinamización, porque usted sabrá que finalizaba el contrato el 31 de julio. Se hizo un análisis de cómo estaban funcionando los espacios TEUs como espacios de dinamización y se llegó a la conclusión de que con las cifras de afluencia que, lógicamente, las dinamizadoras iban recogiendo, era mejor presentarlos como espacios TEU. Pero los espacios TEU de Novo Mesoiro, de Ribeira Sacra, los dos están funcionando con absoluta normalidad en cualquier horario de lunes a domingo. Por lo tanto, no es cierto que se encuentren cerrados. De todas formas, respecto a las demandas vecinales, y siendo cierto o no poniendo en duda lo que usted dice, yo también querría hacer un recordatorio. Cuando se abrieron los espacios TEU de Novo Mesoiro, precisamente fueron los vecinos de Novo Mesoiro los que pedían que allí se hicieran más actividades dirigidas para complementar las que se hacían en el centro cívico, decidiendo en su momento el Gobierno de Marea Atlántica que era mejor ponerlos en marcha como espacios TEU y como un espacio de dinamización, que para quien no lo sepa es tener allí a través de un contrato de dinamización pues a una persona que se encuentra con el centro abierto y lógicamente es un espacio en el que los vecinos pueden ir a hacer actividades o a pedir información sobre cualquier cuestión, no para un uso privativo. Lo cierto es que una vez ya finalizado el contrato, las cifras no son lo que usted refleja como una demanda vecinal clara, porque nos encontramos con que el espacio destinado a población juvenil tenía una afluencia bajísima de 8 o 10 usuarios y nos encontramos con que el otro lo tenía menor. No siendo así, por ejemplo, en lo que es la demanda como un espacio privativo para la celebración de cualquier tipo de evento que quiera una persona con carácter privativo, como estoy diciendo. Por lo tanto, yo simplemente imagino que esto se debe a una cuestión de error de la información que a usted le transmiten, pero para su tranquilidad vuelvo a repetir que los espacios TEU están abiertos y seguirán estando abiertos. Nada más y muchas gracias. Moitas grazas, señora Neira. Última pregunta, señora García. Sí, gracias. Cales son as políticas do Goberno municipal que conforman o seu modelo de benestar animal? Sí, o modelo de benestar animal deste Goberno ten varios piares dos que de seguido lle darei conta. Sí. Estímase que na Coruña viven máis de 20.000 cans e podemos sumarlle outras mascotas e lle podemos sumar tamén a fauna salvaxe que vive en liberdade. No pasado mandato implementáronse toda unha serie de medidas que artellaban as políticas de benestar animal arredor de 3 eixos. Un era os dereitos dos animais e a loita contra o maltrato e o sufrimento. Outro eixo era a convivencia pacífica e a atenza responsable por parte dos donos e das donas. E o terceiro era a conservación da fauna salvaxe e a biodiversidade urbana. Neste marco, fíxose unha aposta decidida que comezou dende o primeiro mes de mandato coa eliminación das touradas. Anuláronse os contratos vixentes e erradicáronse as corridas de touros na cidade da Coruña. Tamén se eliminaron os animais presentes en espectáculos municipais, na feira medieval, na cabalgata de reis, etc. etc. Se formou a policía local para actuar en casos de maltrato e sufrimento animal. Se erradicou a observación de animais en catividade, como podían ser na paxareira de San Diego e nos estanques do Parque de Santa Margarida. Se levaron a cabo campañas de adopción do Centro Municipal de Acollida, campañas de identificación das mascotas con microchip, campañas de concienciación en colexios, Animal, o meu amigo, que gañaron 2 premios para a Policía Local. Se instauraron por primeira vez con apoio municipal as colonias felinas controladas, que ademais de promover, eu creo que benestar e cuidados aos gatos, pois contribúen a solucionar o que en moitos casos son problemas de salubridade derivados dunha reproducción descontrolada, a través do método de captura, esterilización e solta en colaboración con asociacións protectoras. Aquí a primeira pregunta xa, van continuar co modelo das colonias felinas?
Se instauraron novas áreas caninas no Parque de Bens, no Parque de Irís e no Parque Adolfo Suárez. Se fixeron campañas comunicativas e sancionadoras sobre a recollida de excrementos e se levou a cabo unha intensa campaña, aí sí que policial, de control das razas potencialmente perigosas e, sobre todo, se posuían rexistro, licencia, correa e voceira. A impresión que temos deste goberno municipal é que as políticas de benestar animal están moi abaixo no ranking de prioridades e nos gustaría coñecer cal é o seu modelo. O principal reto que teñen neste mandato é, unha vez que caduca a concesión do Centro Municipal de Acollida, que caduca en 2021, abordar unha nova vida na que nós apostamos decididamente pola xestión directa, a xestión pública, a xestión municipal, con medios propios do Centro Municipal de Acollida en colaboración coas asociacións protectoras para que dentro dese Centro Municipal de Acollida podan irradiarse todas esas políticas de benestar animal, tanto preventivas como correctivas e ao mesmo tempo leválo a cabo en condicións de transparencia en colaboración co voluntariado. E eu pregunto, cal é o seu modelo para abordar as políticas de benestar animal e en concreto a xestión do Centro Municipal de Acollida? Moitas gracias. Moitas gracias, señora alcaldesa. Señora García, coincidindo con vostede en moitos dos eixos que desenrolaron no pasado mandato, a min gustaríame facer fincapé en tres piares fundamentales. Primeiro, fala vostede das colonias felinas. Mire, agora mesmo estamos, despois de haber recibido o medio ambiente a todas as asociacións que se están facendo cargo das diferentes colonias que están repartidas pola cidade, estamos facendo non xa un censo, senón un auténtico análise da situación porque é caótica. É caótica. Temos colonias totalmente abandonadas que campan polo seu respeto sin ningún tipo de control sanitario ni de control de esterilización. Temos queixas dos veciños que, por certo, habría que facer unha chamada, dame a razón o señor Deus, que é un dos que me dou as queixas, veciños que, por certo, habría que darlle unha chamada para que deixen de alimentar os gatos. Os gatos xa teñen as súas gateiras para ser alimentados. Dito isto, estamos reasignando xeográficamente a situación das colonias e tamén reasignaremos a xestión das mesmas. Por tanto, as colonias felinas sí que seguirán como modelo. No que se refire ao Centro de Acollida de Animais de Compañía, evidentemente, por desgracia, a Centro de Acollida quedásenos pequeno e mesmo, a pesar de estar ben cuidada, tamén é susceptible dunha profunda mellora que pensamos acometer neste mandato e non só mellora, senón ampliación. Unha ampliación que supoña si ter un quirófano en plenas condicións, novos espacios de paseo, canís máis axeitados e espacios para outro tipo de especies, e, sobre todo, abrir tamén zonas específicas fora do centro de acollida para paseo de cans. A maiores deste centro de acollida, con el, o que pretendemos, e despois de haber falado con moitos concellos, queríamos explorar a posibilidade de chegar a algún tipo de acordo ou convenio con eses concellos coa finalidade dunha prestación mutua de servicios, un intercambio que axude a enfrentar dun xeito máis conxunto problemas que a actual Lei de Benestar Animal da Xunta, señores do Partido Popular, non só non veu a arranxar, senón a complicalo, como farei referencia de seguido. Se lle adianto que, por suposto, a xestión non será directa municipal. Señores do Partido Popular, como ben coñecerá tamén o anterior goberno, na última parte do mandato vostedes aprobaron unha normativa aplicable á Lei de Benestar Animal que lle quitou competencias aos concellos e que agora non somos os sufridores directos desa falta de competencias, como, por exemplo, para sancionar infraccións ou para incautar animais. Os cidadáns creen que non somos os directos culpables de non poñer orden en isto, pero que as competencias agora son súas. Polo cal, esta conselleira se adiante que vamos a reclamar da Consellería a devolución desa competencia. Por certo, falan vostedes moito da benestar animal, pero a benestar animal non acaba con poñerlle vinilos nos escaparates dos centros de venta de animais, senón que tamén nos propios cubículos onde meten esos animais.
Remitimos á Xunta todas as denuncias policiais recibidas por infraccións á normativa de protección animal porque é da súa competencia e a día de hoxe non temos nin unha soa comunicación sobre as actuacións feitas ao respecto. Eso fai que a nosa Patrulla Verde, que está facendo un traballo inconmensurable, un traballo magnífico, este todos os días, perdón, xa remato, con bastantes problemas para cometer e poder facer ben o seu traballo. Poderíamos seguir falando, pero non, señora alcaldesa, non lle dou máis a vara. Moitas grazas, señora Fontán. Grazas ao Grupo da Marea. E o turno xa do Partido Popular. Señora Gallego. Muchas gracias. ¿Cuántos servicios está prestando este ayuntamiento sin contrato por no haber adjudicado los nuevos en tiempo? Gracias, señora alcaldesa. Señora Gallego, en setembro do ano 19 eran 253 prestacións en contrato, en decembro 227. Pues muchas gracias por la respuesta, señor Laje. Pero la realidad es que la lentitud de este Gobierno local a la hora de licitar y de adjudicar contratos está empezando a ser comparable con la del anterior Ejecutivo. No negaremos, señor Laje, que se encontraron con una pesada mochila mareante, pero en lugar de vaciarla, llevan 7 meses empeñándose en cargarla más. Cierto es que la caducidad de muchos de estos contratos tienen ya solera, como el famoso de recogida de basuras, que se extinguió hace 3 años exactamente, en enero de 2017. Contratos que afectan a servicios fundamentales y que son los de mayor importe de este ayuntamiento, porque en esta situación irregular, además del ya citado de recogida de basuras, están el de la limpieza viaria o el servicio de bibliotecas del que acaba de hablar hace un momento. Ningún avance, muy buena disposición, como acaba de decir, la mejor posible, pero estamos como estábamos, incluso peor. Digo situación irregular porque estos contratos se están pagando con reparo de legalidad del interventor. Estas facturas irregulares ya alcanzaron la cifra récord de 25 millones de euros en 2018 y en 2019 se va a superar este tope de largo. Ustedes, que siempre presumen de su apoyo a los trabajadores, tienen sin contrato a empresas que cuentan con cientos de personas empleadas. Lo que esto supone a nivel de precariedad laboral lo saben ustedes bien, y lo que supone a nivel de prestación deficiente de servicios, pues también. Además, esta situación tiene otra consecuencia y supone que aumente el periodo medio de pago a proveedores, que únicamente han cumplido 2 meses en los últimos 20. En este sentido, el PSOE todavía tiene el mérito de haber empeorado el ritmo de la marea. Como saben, el incumplimiento reiterado del periodo medio de pago provoca que no se pueda destinar el superávit a inversiones, sino que se entregue a los bancos para amortizar deuda. Y no, un total de 21 millones estos 2 años, 15 de 2017 y 6 de 2018. En los 7 meses que llevan gobernando, de lo que han publicado, que son 5 meses, no han cumplido ni un solo mes. Ya no eran pocos los servicios que se estaban prestando de forma irregular, pero llegó 2020 y en vez de con un pan debajo del brazo, pues lo hizo con otro par de contratos caducados. A la lista ya larga se unieron el pasado 1 de enero el de tratamiento de residuos, Nostian, y los de las escuelas deportivas municipales. Nuestra pregunta es clara y de fácil respuesta. Me la ha dado así muy sucintamente. La realidad es que falta transparencia. De hecho, ahora se acaba de ir el señor Martínez, pero tenía mucha prisa por saber los datos de los contratos, pidió un informe, convocó rápidamente en octubre la Comisión de Transparencia y no la ha vuelto a solicitar. Ya se le ha ido la prisa. Últimamente ya no le apura tanto. Entonces, parece ser que tienen un informe que se le pidió en esa comisión, porque si ya sabe los datos de septiembre, ya sabe los de diciembre, nos los está contando, los hemos leído en la prensa, lo normal sería, pues sin que el señor Martínez incluso convoque la Comisión de Transparencia, que nos pase ese Excel que decía que no existía, ese informe que decía que no existía, y esos datos que usted decía que no existían y que le iba a costar bastante conseguir y que parece que ya tiene. Pues nos gustaría tener ese informe como nos ha prometido usted, señor Laje. Gracias, señora alcaldesa. Señora Gallego, mire, os datos están aí e, polo tanto, creo que permiten ver a radiografía do que é un momento temporal. No mes de setembro estábamos en 253 prestacións sen contrato e unha situación do Servizo de Contratación
francamente millorable. No mes de novembro reformouse o servizo de contratación e no mes de decembro baixamos a situación a 227 prestacións sen contrato. O importe ao que ascenden a cuantía das prestacións sen contrato é de 32.827.080 euros. Ese é o dato a mes de novembro, pendentes, lóxicamente, de cotexar os datos do mes de decembro. Como vostede coñece a Administración, sabe que lle estou dando os datos que lle podo dar con rigor e sendo o máis exhaustivo posible. Efectivamente, existía un problema ao cal nos demos un prazo de 12 meses como mínimo para intentar normalizar o servicio de contratación. O que lle podo dicir hoxe é anunciar que imos a resolver dous contratos que eu penso que son importantes. O contrato de limpeza viaria e o contrato de recollida de lixo agardamos que no primeiro trimestre do ano 2020 quede resolto e, polo tanto, estamos a falar de dous contratos relevantes. Tamén lle podo dicir que antes de que remate o mes de marzo estará licitado o contrato das bibliotecas, tal como referín antes na pregunta formulada polo Bloque Nacionalista Galego. A existencia dun problema estrutural pódese reflexar con moitos exemplos. Eu voulle poñer só un botón de mostra. A remodelación da área de xogos da Praza das Conchiñas, pois este expediente comezou a tramitarse no ano 2017. Sabe cando vai a resolverse? Mañán nunha mesa de contratación. Por poñerlle un exemplo da realidade que nos vivimos, eu non lle vou a falar nin do pasado, nin de responsables, nin do que fixo vostede, nin do que fixo o goberno anterior. O que lle digo é que hai unha situación estrutural. Intentei explicalo xa en varias ocasións. Creo que hai unha reforma importante da Lei de Contratos do sector público, hai unha necesaria modernización da administración electrónica e hai unha xestión da que responderá cada quen. A nós o que nos toca é mirar cara adiante. E, desde logo, o que sí lle podo decir é que nun período de tempo de 12 meses se visualizará o cambio no servicio de contratación. Pero hai pequenas mostras, pequenos botóns. Sin ir máis lonxe, mañán celebraremos unha mesa de contratación e como vostede e o seu grupo, como todos os grupos desta corporación, poden acceder ao expediente, teñen os datos desa mesa, poden ver perfectamente como non só é a remodelación da área de xogos da Praza das Conchiñas, expediente de 245.000 euros, repito, do ano 2017, que se vai a resolver mañá. E como ese expediente, outros moitos. Polo tanto, eu como sei que vostede, e remato, sei que vostede o que desesa é que o servicio de contratación funcione, pois o que lle podo dicir é que a primeira valoración despois dun mes de dar novos pasos e un novo impulso é, de forma prudente, bastante satisfactoria. Entre outras cousas, porque a situación que nos atopamos, pois, desde logo, non era nada desexable. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Seguinte pregunta do Partido Popular, señor Deus. Grazas, señora alcaldesa. Que medidas ten previsto adoptar o Goberno municipal para o adecuado mantemento, conservación, reparación e renovación das vías públicas da cidade? Sí, señora alcaldesa. Pois as medidas previstas nas partidas orzamentarias establecidas no Orzamento 2020 aprobado inicialmente que non apoiaron. Gracias. Cun simple paseo por as rúas da nosa cidade, un pode visualizar o mal estado dos pavimentos tanto das zonas peonís como das vías destinadas a vehículos. Podemos decir, sin chegar a equivocarnos moito, que non existe casi ningunha rúa da nosa cidade que non teña algún bache ou que impide que os coches poidan circular con normalidade. Son moitas as zonas que necesitan unha mellora importante que claman un plan integral de mantemento. O que temos é un conglomerado de actuacións puntuais que ao final converten as rúas nun mosaico. Merece aquí especial atención o estado do paseo marítimo, onde os raíles evidentemente son un perigo para a circulación ou tamén as tapas do alcantarillado, que son unha sucesión de saltos continuos para
para os condutores. Vimos de 4 anos do goberno anterior onde as actuacións de mantemento foron case nulas e que xerou moitos problemas en determinados barrios, como na zona do Oncolóxico, coa estrada totalmente desfeita, na Praza de Catro Camiños, o estado lamentable dos sumidoiros, a zona da Rúa de San Juan, chea de baches que se volven pozos en época de choiva, a Rúa Palei Cancela, cos cortes transversales con auténticos chanzos que dificultan enormemente a mobilidade, por non falar do que temos aquí diante, a praza máis céntrica da cidade, María Pita, con moitas pedras levantadas e parte do pavimento en estado lamentable. E que decir da Agra do Orzán no contorno do mercado das Conchiñas, donde as queixas polo mal estado dos filmes das ruas peonís son unha tónica xeral entre os veciños. O estado dos viais é dun deterioro evidente, que a prensa local e os colectivos de taxis ou transportistas o comentan sempre, compiten en establecer cal bache é o máis grande ou o vial máis deteriorado. Capítulo aparte está o tema das beirarrúas. Calquera de nós que somos peóns habituais polas rúas da nosa cidade podemos dar a nosa opinión sobre a multitude de baldosas levantadas que provocan por un lado caídas e tropezós que causan lesións importantes nos peóns e que decir das salpicaduras de agua acumulada baixo o pavimento. Sin máis lexo, falamos con unha persona que caeu na esquina da calle da Torre coa avenida de Hércules tropezando nunha tapa dunha arqueta e rompeu literalmente a cara. Todo isto ves agravado con ter nestes momentos no noso saber o triste título de ser unha das cidades máis sociais de España. Vendo a calma coa que o Goberno municipal está a afrontar este asunto, parece que seguiremos mantendo unha temporada máis este deshonroso título. Porque dese plan de choque inmediato que vostedes iban a poñer en marcha, non sabemos nestes momentos nada de nada. A Coruña sigue presentando o mesmo aspecto descoidado co mandato anterior. Parece tal e como se publicou en prensa a finais do ano pasado que levan desde o verán facendo un informe da situación das rúas para iniciar un plan este ano con novos orzamentos. Con todo, eses orzamentos traídos a pasada semana este mesmo pleno non parece que permitan moitas florituras, porque miren, as partidas para mantemento de rúas están ao redor de 5,1 millón de euros, un 43% menos que no último orzamento do Partido Popular no 2015, que era de 9,1 millón de euros. E todo iso despois de 4 anos de parálise do anterior mandato, e creemos que se necesitaría un esforzo maior. Non só iso, os proxectos de mellora de iluminación dos barrios se disminúen un 93%, e o investimento inmobiliario urbano un 43% menos que no mismo mandato do Partido Popular do 2015. Pedímoslle, por tanto, que faga un maior esforzo no referente ao mantenimento das vías públicas da nosa cidade para solucionar tanto a percepción de abandono por parte dos veciños como a seguridade viaria de peóns e condutores. En este sentido, queremos preguntarlle como van a mellorar esta cuestión que tanto preocupa aos veciños e veciñas da nosa cidade. Moitas grazas. Sí, como lle decía, señor Deus, nas previsións para 2020, nos orzamentos 2020, aprobados inicialmente, e que espero que coas aportacións poderan aprobar ou contribuir á aprobación tamén definitiva, hemos realizado un importe total en investimento e mantemento en vías públicas de 10,8 millóns de euros. Imos invertir 2 millóns de euros en renovación e investimento en alumeado, que incide evidentemente na vía pública. Imos investir máis de 700.000 euros na renovación de rede semafórica e, en materia de sinalización horizontal e vertical, cerca de medio millón de euros. Estes son os compromisos de traballo, porque é certo que a situación de moitos dos viais da cidade era altamente deficitaria e eu creo, en ese sentido, que se facemos un repaso das 31 actuacións que en materia de renovación de vías públicas, de beirarrúas, de paradas de bus e de forma moi principal de accesibilidade se fixeron nos últimos 5 meses do ano anterior. En Salgado Torres, en Adormideiras, en Mato Grande, na Avenida Finisterre, en San Pedro de Bisma, recentemente na Rúa Petunias, na Rúa de Xenebra, a altura do Hospital Queirón, e así un longo etcétera hasta chegar a ler esas 31 actuacións. Como sabe perfectamente, o Goberno municipal ten suscritos os necesarios contratos de conservación das vías públicas a efectos de mantemento das áreas peonís, de mantemento das calzadas, tanto na zona norte como na zona sur, de alumeado, de saneamento e de sinalización horizontal e vertical. Como lle dicía, nos investimentos previstos para este ano 2020 existe un compromiso claro e firme de renovar dunha forma importante
o viario público da cidade non é un traballo únicamente de un ano e de aí os compromisos plurianuais que temos que recoller nos orzamentos deste ano e seguintes porque, pois, xuntamente con outros aspectos, a cidade necesita un impulso importante nesta materia. Gracias. Moitas grazas. Última pregunta do Partido Popular, señor Rodríguez. Gracias. Que medidas ten previsto adoptar o Goberno municipal para garantir o correcto suministro de auga na cidade tanto no presente como a medio e longo prazo? O suministro de auga á cidade está totalmente garantido para hoxe e para máis polo futuro. Ben, non hai tanto a auga en cantidade e en calidade, non era unha preocupación dos coruñeses ou dos veciños da nosa área de influencia. Pero esa situación mudou e a preocupación polo presente e o futuro das nosas augas, tanto para o consumo humano como para outros usos, cobra forza por varios motivos. Dun tempo a esta parte, as queixas pola calidade e transparencia da auga que chega ás nosas villas fóronse multiplicando exponencialmente, sen que, ata agora, o Concello se saquén de facer unha diagnose que permita detectar o problema e, en consecuencia, achegar solucións. Eirís, Monelos, o Castrillón, Monte Alto, o Ventorrillo, Catro Camiños, Novo Mesoiro, Pedralonga, o Ensanche, Os Mallos, Sagrada Familia ou mesmo en Cambre e Arteixo, fora da nosa cidade, son algunhas das zonas que fixeron públicas as súas queixas. Este mesmo domingo escoitábamos nun debate radiofónico como unha veciña das Conchiñas contaba que na súa comunidade de propietarios realizaran un importante desembolso para cambiar todas as tubases do edificio pensando que era un problema propio, pero meses despois a auga segue saindo turbia e teñen que empregar filtros para poder consumila. Todavía non hai resposta. Parece que, evidentemente, se a veces temos unha postura unánime, como tivemos esta mañá en varias ocasións neste Concello, seguro que tamén estaríamos unánimemente de acordo en que temos un auga que permite fabricar a mellor cervexa do mundo, pero que, ademais de ser un auga apta para o consumo, debe tamén parecelo e non só, insisto, para o consumo humano, pois hai outros usos. Pensábamos tamén que o futuro a medio prazo estaba resolto, con coro de Cecebre, camiño do medio século. O peche da explotación mineira de Meirama abría a porta a outros 100 anos de tranquilidade para a Coruña e a súa área. En agosto de 2015 concluía a primeira fase do proxecto de captación e trasvase de auga de Meirama do Lago das Encrobas a Cecebre cun investimento de preto de 2 millóns de euros para instalar unha captación de 140 metros de longitude a 15 metros de profundidade. Todo iso previsto para que, unha vez enchido o lago, pudera acometerse unha segunda definitiva fase mediante a canalización dun conducto de 1,3 km de tubase que conectara Meirama con Cecebre, así multiplicar os recursos da cidade e a súa comarca en previsión de futuros e deseables crecementos de poboación. Mesmo en Malsa, alertada, como estivemos ao longo destas últimas décadas polos períodos de seca do 2007, 2009 e 2011 e o máis recente 2017, presentou no ano 2018 un plan de 3,75 millóns de euros para dar os primeiros pasos para esta conexión. Ao mesmo tempo, nestes últimos anos, repetíronse tamén ata a saciedade os estudos e análises que corroboran que a auga de Meirama é sobradamente apta para o consumo, é probablemente a masa de auga máis analizada de Europa. Sen embargo, na previsión de ingresos e gastos de Malsa para o ano 2020 só aparecen outros novos estudios relacionados coa calidade. E por eso, a dobre pregunta da que esperamos resposta por parte do Goberno. Saberemos algún día a que se debe que a auga apareza terrosa cada vez con máis frecuencia nas villas de a nosa veciñanza e, polo tanto, poder poñerlle solución? E a segunda pregunta, deixou de preocuparlle ao Concello que no futuro cada vez menos afastado haxa unha alternativa a Cecebre que nos garanta auga suficiente para a comarca e o seu posible desenvolvemento económico? Mais nada e moitas gracias. Gracias, señora alcaldesa. Señor Rodríguez, se a pregunta co termo correcto fai referencia ao problema da turbidez da auga en determinados puntos da nosa cidade, remítome xa informado por esta concelleira no derradeiro pleno ordinario en resposta precisamente a unha pregunta do señor Jorquera do Grupo Nacionalista. E sobre todo o informe do propio director xeral de Malsa no tamén derradeiro Consello de Administración da bendita empresa. Si correcto, fai pois referencia á calidade, só hai que lembrar que os laboratorios de Malsa certifican como así o demanda o Real Decreto correspondente a súa calidade a diario. Si co termo correcto vostede refírese á cantidade, non alcanzamos a entender por que hoxe por hoxe hai que garantir algo que xa é correcto. É dicir, toda a cidade ten garantido o suministro de auga durante todo o ano.
A previsión a longo prazo ven determinada pola introdución no sistema do lago de Meirama, para o cal xa se deron os primeiros pasos, como vostede explicou. Pero, claro, para isto, previamente, hai que arranxar un atranco que, por certo, lles toca a vostedes de cerca, que no Goberno da Xunta deben solventar e que non é outro que Augas de Galicia, como órgano xestor e responsable do dominio público hidráulico, lle comunique a Emalsa oficialmente a recepción do devandito lago por parte de Minas. Detalliño sin o cal, Emalsa nada pode facer, posto que non pode actuar sobre algo que nin é seu nin pode expropiar. Aínda así, Emalsa está perfectamente preparada para actuacións e obras de emerxencia. Unha vez ese atranco se subsane, procederase cos traballos iniciados coa colaboración e excelente traballo da UDC no control da calidade das augas, pero xa co permiso de Augas de Galicia. Pero como vexo a vostede preocupado pola garantía da auga da cidade, permítame darlle uns datos. Primeiro, a rede de suministro de auga desta cidade está recoñecida como das mellores de España, con máis dun 80% da mesma renovada. O nivel de fugas de auga sitúase nun 6%, moi por debaixo da media galega que supera o 20% límite que a Xunta establece por lei. E, por certo, fixo vostede referencia, ese é o meu terceiro punto, ao convenio que fixo recentemente Emalsa con unha grande empresa, xa o dixo vostede, e que significa que vai a poder dar 212 litros por segundo a partir de 2022. Tan mal non deben estar as cousas cando Emalsa firma convenios deste tipo. Moitas gracias, nada máis. Ben, moitas grazas. Remata aquí as preguntas orais. Pasamos xa aos rogos polo Grupo Ciudadanos. Primeiro, tendo en conta a declaración provisional como espazo natural de interese local do entorno da Torre de Hércules e, sobre todo, a importancia de non perder o Patrimonio Mundial da Humanidade da UNESCO, rogo que o Goberno municipal tome todas as medidas necesarias das que poida dispor para buscar unha solución aos problemas de vertidos, mantenemento, salubridade e imaxe que xeran as instalacións do antigo Taller 7 e dunha empresa de construcción que están ao lado dos campos da Torre, exixíndolles algún tipo de actuación. Outro, los arcados de Riazor son de propiedade municipal. Actualmente sigue vixente a concesión a favor de Deporhostelería Playa Club SL. Dado que o Real Club Deportivo ten agora un novo Consello de Administración, rogo que a nova xunta directiva do concesionario cumpla coas condicións de contrato de concesión que compromete ao concesionario a dar uso ás instalacións e ao seu mantenemento nun determinado período de tempo. E, por último, ante os habituais problemas de vandalismo cos coches aparcados na zona de Ciudad Jardín, con roturas de espellos e tamén ventanillas, rogo a instalación de cámaras de vigilancia na zona sempre cando non haxa ningún impedimento legal para a súa colocación ou calquera outra medida que aumente a vigilancia nestas calles de Ciudad Jardín. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Martínez. O Bloque non ten rogos orais. A Marea Atlántica ten 2. Adiante. Pola Marea Atlántica, os rogos orais. Señor Varela. Vou eu. Reduzo para que sexa máis rápido. Con data 11 de decembro, unha veciña do barrio das Flores introduciu unha petición por escrito sen resposta a día de hoxe para que se controlara o aparcamento irregular no acceso á Asociación de Parkinson e se abordaran as intervencións definitivas necesarias para impedir que os vehículos dificulten o paso dos peóns. O rogo sería que se atendan en primeiro lugar as demandas da veciñanza do barrio das Flores para dar solución aos problemas de accesibilidade citados e, en segundo lugar, que se licite de maneira urxente o plan director do barrio das Flores, cuxo prego quedou redactado e asinado no pasado mandato da Marea Atlántica e que servirá, entre outras cousas, para coordinar as necesarias intervencións de mellor accesibilidade no barrio. Ben, moitas grazas. Outro, a señora Delso. Moi rápido. Rogo que o Goberno municipal poña en marcha a maior brevidade o novo portal web municipal, dado o intenso traballo técnico que se levou a cabo na pasada legislatura de reestructuración da información e de novo deseño da mesma, e no que participaron intensamente múltiples técnicos e técnicas de todo o Concello, non? E que, ademais, o pasado mes de outubro o Goberno municipal aseguraba que presentaría antes do fin do 19, entón agardamos que sexa a comezos deste ano. Grazas. Moitas grazas, señora Delso. Grupo Popular, turno para os rogos. Gracias, señora alcaldesa. Le gusta que no le gusten mis ruegos, señor Borrego. Tendo en conta o gran número de deportistas e entidades deportivas que desenvolven a súa actividade competitiva de organización de eventos, de clausuras deportivas ou de recreación no termo municipal do Concello da Coruña, rogo que o Goberno municipal invite a todos os grupos municipais aos distintos actos organizados pola Concellería de Deportes relacionados con a actividade deportiva
organización de eventos, clausuras deportivas ou de recoñecemento. A todos aqueles organizados polos clubes aos que se é invitado o Concello. Tendo en conta a existencia de instalacións deportivas descubertas para o uso do cidadán e tendo en conta que o Concello debe de promocionar todo tipo de actividade deportiva e física acercando os espacios públicos ao cidadán, rogo que o Goberno municipal leve a cabo o antes posible a reparación da pista de skate park ubicada no Ventorrillo, así como adecuar os espacios limítrofes a esta instalación, como as árbores polo estado en que se atopan e así non poida producir lesións aos usuarios. Tendo en conta o gran número de deportistas e de entidades deportivas que obteñen destacados resultados deportivos ao longo da tempada, rogo que o Goberno municipal garanta que todos os deportistas que obteñan resultados destacados ou soliciten entrevista coa alcaldesa sexan recibidos neste Palacio de María Pita e que non existan casos como o de Yael Rei, piloto de 8 anos, de idade veciño do barrio do Birloque, a quen este Goberno todavía non accedeu a recibir despois das reiteradas solicitudes e a pesar de estar participando en competicións de nivel nacional. Tendo en conta que o Concello, entre as súas competencias, está de promocionar calquera acción dirixida a fomentar o ocio e o tempo libre para favorecer o desenvolvemento de formas de prácticas autónomas, así como de optimización do uso de espacios abertos dando a posibilidade de realizar práctica física, rogo que o Goberno municipal leve a cabo o antes posible a instalación de iluminación na praia de Oza para facilitar a actividade do Ultimate, tal e como acordaron fai 3 meses coa entidade deportiva para favorecer esta práctica deportiva. Moitas gracias, señora alcaldesa. Moitas grazas, señor García. Señora Gallego. Rogo que o Goberno municipal deixe unha caseta de socorrismo na zona das Escravas para que os golfiños de Riazor, o grupo duns 20 xubilados de máis de 70 anos que van todos os días a bañarse nesa zona da praia de Riazor, poidan deixar ali as súas cousas mentre se bañan, tal e como se facía dende hai anos unha vez remata o período de socorrismo e non se fixo neste ano. Moitas grazas. Seguinte, señor Rodríguez. Rogo que o Goberno se interese polas xestións que está facendo o Goberno do Estado a través da Embaixada en Filipinas a fin de repatriar coa maior brevedade o cadáver do coruñés Diego Bello Lafuente, de esclarecer os feitos ocorridos que remataron coa súa morte a mans da policía daquel país, de pedir explicacións ao Goberno filipino polo comportamento dos corpos policiais e de protexer as testemunhas españolas dos feitos. Gracias. Moitas grazas, señor Rodríguez. Non é costume contestar aos rogos, pero tratándose dun caso tan sensible, podolle dicir que xa se están facendo, pero non se están nin anunciando nin comunicando por indicacións tanto do cónsul como do embaixador de España ante Filipinas, así como da delegación do Goberno. Tamén estamos en permanente contacto coa familia e lamentamos profundamente un suceso tan luctuoso para eles como acontecido en Filipinas. Seguinte rogo, señora Cendán. Grazas, señora alcaldesa. A intersección na que ten lugar o cruce entre a Avenida de Oza número 258 e a Rúa Nova Travesía de Boavista número 12 carece de visibilidade por mor de que a liña amarela que proíbe aparcar coches nesa esquina non é respectada. En consecuencia, é un punto perigoso para os coches que circulan por esas dúas vías, ademais de entorpecer a circulación para os veciños do barrio. Por iso rogo que o Goberno municipal tome canto antes as medidas necesarias para que esta marca viaria sexa respectada co fin de dar seguridade á veciñanza do barrio. A intersección na que ten lugar o cruce entre a Avenida da Pasaxe número 13 e a Rúa Boa Vista número 4 carece de visibilidade por mor de que hai de forma reiterada coches mal aparcados. En consecuencia, é un punto perigoso para os coches que circulan por esas dúas vías, ademais de entorpecer a circulación para os veciños do barrio. Por iso rogo que o Goberno municipal tome canto antes as medidas necesarias para que nesa esquina non se poida aparcar co fin de dar seguridade á veciñanza do barrio. E, por último, á altura da rúa José González Chas número 21, hai situada unha rotonda que permite a canalización do tráfico, rodeada a súa vez dunha liña amarela. Sen embargo, esta non é respectada e os coches aparcan un día así e outro tamén sobre dita rotonda. As rúas son estreitas, polo que dito aparcamento, ademais de ser irregular, dificulta a circulación dos coches e a súa entrada nos aparcamentos da zona para os seus veciños. En consecuencia, teñen que chamar a policía un día así e outro tamén. Por iso rogo que o Goberno municipal tome canto antes as medidas necesarias para que esta marca viaria sexa respectada co fin de dotar de tranquilidade a veciñanza do barrio. Moitas grazas. Remataron. Sí, ben, moitas grazas, señora Cendán.
ata aquí o pleno ordinario que remata neste momento. Hai dúas peticións de escano cidadán, unha que era a primeira se pospón ata o pleno de febreiro para non atoparse o solicitante na Coruña no día de hoxe, e a segunda é de don Juan Carlos Naveira López, a quen chamamos para que ocupe o escano. Don Juan Carlos Naveira López. Non está. Ben, pois non están ningún dos dous solicitantes, polo tanto, rematamos aquí. Moitas grazas a todos por un pleno tan futbolístico, polo fair play, que disfruten da tarde e que gañe o Depor. Moi boa tarde a todos.